O sindicato Unión Sagrarias volveu pedir hoxe mon forte medidas de eliminación do volume de fauna salvaxe ante a envergadura que están a cadar os danos en colleitas, especialmente en praderías en toda a zona sur de Lugo. Piden que a xunta tome medidas máis serias no canto de parches preventivos. Estamos outra vez recibindo queixas de agricultores e ganaderos que se están levantando as sembrinteiras todas feitas hasta agora e que nun hai hai un problema de descontrol da población de Xabarín e nos temos calculado que por hectárea dependendo de o tipo de semente que esteis utilizando pode andar entre os 200 ou 400 euros por hectárea. Sinalan que pode haber perdas de ata 4 ou 5000 euros en extensións importantes polo que piden unha vez máis que a administración se faga cargo do problema. Os gandeiros e agricultores afectados por outros problemas intrínsecos teñen que afrontar continuamente novas sementeiras nas zonas máis afectadas. Os cotos eh, temos a sensación de que non están eh, solicitando batidas cando isto se está levando. en Hai zonas eh, que está sendo auténticamente descomunal e eh, temos que analizar co, co servizos jurídicos e co servizos técnicos a ver que tipo de medidas nos podemos plantexar porque incluso alguén ten que pagar estes danos. Se a Administración non nos paga, pois... Pues serán os cotos ou non sei quen vai a ser, pero eh, temos claro que isto hai que controlarlo. Hai que cazar o bicho, hai que volver facer batidas, de aquí en eh, plazo os cotos para que soliciten batidas e as fagan realmente, porque que vamos estar encima do tema, e isto ten que ter, eh, xa decimos, unha solución. Primeiro por as batidas, e se non se fan as batidas, se non se controla a población, alguén ten que pagar os daños. Non me vale uh, o, tema preventivo da, da administración ou de sacar pastores, mastís, eso non vale absolutamente para nada. Eso eh, nin, nin axuda nin palía o problema. O problema está, que a población está absolutamente descontrolada. Hai eh, outras comunidades autónomas, como o caso de Asturias, que se está facendo batidas todo o ano, e teñen que actuar, pero eso son autoridades, o que non podemos é poñernos de perfil e mirar para o outro lado, porque nos parece dunha irresponsabilidade supina. Vamos, isto é unha irresponsabilidade supina porque estamos indo a petodos, a agricultores e dos gandeiros, e iso é moi serio.